gracias. Bueno, perdonad este pequeno retraso. Estábamos agardando que chegase Miguel. Como todavía non chegou, pois imos ir empezando sin él para non demorar máis esta espera. Ben, pois, como se ve, aí está a páxina cargando, unha páxina moderna, unha páxina actual, unha páxina no que se inicia con un xogo no que aparecen os 4 membros de Chévere e ás veces desaparecen. Ben, E foi un meu que desapareceu. sí, é unha páxina, como dicía, ben, agora Patricia deu a opción de seleccionar ao xogador e poderá escoller a cada un dos 4 membros de Chévere para loitar contra o monstro. É importante o que escollades, porque en base á cantidad de persoas que elisan a cada un de nós, oscilan os nosos salarios. O sea, por favor, o robot son eu. Ben, pois, como dicía, a páxina é unha páxina moderna, está che de rótulos transparentes, letra en corpo pequeno, veo que se leva agora. Mira Miguel, mira Miguel. Aí está Miguel saltando. Cada un dos xogadores ten unhas habilidades. Miguel, como se ve, salta, pasa ao lado do outro. Eu son un caldeiro de lixo, non, eso non quere dicir nada. Xesús, mira como treme de medo. Xesús treme as pernas e Patricia dá patadas, tampouco quere dicir nada. Os usuarios que entren na páxina teñen dúas opcións: quedarse xogando todo o día, intentar que funcione para algún dos xogadores, ou entrar nos contidos que realmente interesa. Ben, e se nos fixamos tamén nas pestanas, é moi fácil de andar pola páxina. Son 1, 2, 3, 4. Silencio, por favor. A ver, contidos. Sí, bueno, hai unha pestana moi importante aquí, chámase contratación. Silencio, por favor. Por favor, un pouco de respeto, por favor, Bueno, contratación. Entonces hai que cubrir aquí uns datos, E aquí o importante é darlle a enviar pedido. Isto é importantísimo, Enviar pedido. A ver, silencio, por favor. A ver, abres un turno de preguntas. A ver, pregunta. A ver, que? E canto costou a páxina? Non sei, eso non sei un pouco das manos. A ver, alguna outra pregunta máis? Miguel de Lira vai vir. Está vindo, Sí, está a chegar, queda aí, espero por aí. Máis preguntas? Pois, hai máis preguntas. Marchamos. Gracias. Vale, moitas gracias.